achegueime á literatura galega porque primeiramente me acheguei á lingua. Eu son un asfáltico, como dicía un profesor meu, que naceu na Coruña, ademais nun arrabaldo, na Grela, e despois foise vivir a Elviña. E ali tiven a sorte, cando fixen o bacharelato no IES de Elviña, de coincidir con bastantes profesores que influíron moito na miña forma de ser, e tamén que me achegase ao galego, o galego que falaban meus pais, meus avós, e que non sei por qué eu non falaba, non? Ali no instituto coincidín con moitísimos profesores de galego que me influíron, xa digo, e tamén de historia, pois como Pepa, como Mateo, como Alberte, e sobre todo pois con un profesor que me marcou, Manolo Ferreiro, que despois ademais coincidín con el na universidade, e a través desas aulas e de achegarme a personaxes da literatura como o neno da Memorias do Neno Labrego, o rapaz da nosa cienza ou mesmo de Xente ao lonxe, ia descubrindo o lugar a que eu pertencía, a lingua que falaban os meus pais, os meus avós e que pasei a falar eu, e tamén a cultura que se creaba nesa lingua.